Oh, estragouse a televisión, non ten cor. A ver. Pois nada. Pero están a falar e non se escoita nada. Ai, voulle dar volume. Ups. Pero non hai maneira. Ai, que desastre! Ai, non funciona. Ola, Bigochiño, que fas? Ai, nada, que a tele non funciona. Non funciona. Non, Estás vendo unha peli de cine mudo. Xa facía que non vía un destes clásicos, cine mudo. Sí. A ver, o cine non sempre foi como o que temos agora. Daquelas pelis eran así. Mira, o cine veu da man dos irmáns Lumière arredor do 1895. Foron os primeiros en conseguir transmitir imaxes en movimento. Que che parece? Uah, que pasada. Pois sí. Como che dicía, pois daquelas pelis non eran como as de agora. Os actores e as actrices non podían falar. Ah, pero mudo non é porque ten música. Sí, efectivamente. Sempre había unha orquestra que acompañaba a proxección da película pois para darlle un pouquiño máis de ambiente. E como che dicía, os actores e as actrices, ao non poder falar, tiñan que exaxerar un pouquiño máis a súa interpretación e quizáis agora pois parecenos un pouquiño exaxerado como xesticulan. Sí, parece todo de broma. Pois sí, pois sí. E os cartéis eses que aparecen a cada pouco? Eses textos, pois, é para explicar un pouquiño que é o que está acontecendo e, ademais, pois, para que entendamos nós os diálogos, porque, claro, nós non podemos escoitar o que din. Ai, que curioso o cinema mudo. Que sí? Sí, Que, vemos esta peli? sí, sí, sí. Veña. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ai. Bigochiño! Que pasou? Como? Que? Por que? Xa podo falar? Ai, Ester, Veña. ti tamén? Claro, veña, imos para a cama. Ai, que ben. Ai, que susto. Ai, ai. Ai, Ester, tiven un soño rarísimo. Estábamos atrapados nunha peli de cinema mudo. Como soño? Sí. Outra vez non. Que broma! Veña, vamos para a cama. Mala. Anda, veña.